años de pandemia sin poder desarrollar esta maravilla de ofrenda. Pues por fin, un nuevo Rosimar, volvemos a Porto después de celebrar, de hacer memoria y ver en la memoria aquellos que perderon la vida no mar, esa prenda floral que se fai, esos sonidos tan particulares, los barcos acompañando a su patrona, muy especial, o escoitar también y ver también a Ledicia, de que estaba a cofradía do Grove, tal vez celebrando ao mesmo tempo a súa procesión este barco, o novo Rosimar. Tradicionalmente era un barco do Grove, quiso acompañar e hasta ali nos achegamos. Unha experiencia fermosa, unha experiencia inolvidable e, dende logo, unha experiencia para recordar que este traballo é un traballo esencial, un traballo fundamental e que non é nada doado traballar no mar, que hoxe e sempre hai que pelexar pola protección destes sectores primarios da seguridade dos traballadores e traballadoras do mar. Feliz Día do Carmo dende o Rosimar, o novo Rosimar de Cambados.